Neste vídeo imos ver como se fai unha grileira. Para comezar, debemos dirixirnos a un terreo no que abunde auga, como esterval, polo que decorre un rego en cuxas beiras medran xuncos, que seleccionamos e guardamos. Despois sentamos, e acto seguido preparamos un fío, neste caso feito con espadana. Unha vez que está listo, collemos 5 xuncos, que atamos e separamos en forma de estrela. Sobre isto teceremos a estrutura, o que se fai pasando un extremo por debaixo do anterior e doblando un conxunto de maneira sucesiva. Logo dunhas voltas, debería quedar así. Cando xa colleu suficiente corpo, procedemos a tecer recollendo cara adentro. Deste xeito, se fixemos todo ben, só quedaría anuar o extremo aberto e recortar os saíntes para ver como queda rematada a nosa grileira.